Esta historia de Nachiño, un veciño de Ajiño, quiso ser un traficante, pero quedó no camino. Te anda preguntando en que traballo veciño, é o máis chulo do barrio, o que máis gana de Ajiño. Ten cartos por castigo, máis que o alcalde de Vigo. Ten 5 coches na porta, 7 jardados no loño. Ten unha moto de agua pra ir facer o chollo. É unha lancha dos percebes que nunca pon a remollo. Esta é vida de Nachiño, un veciño de Ajiño. Quiso ser un traficante, pero quedou no camiño. Quiso ser un traficante, pero quedou no camiño. Esta é a vida de Nachiño, un veciño de Ajiño. Quiso ser un traficante, pero quedou no camiño. Quiso ser un traficante, porque non ten sentidiño. Quixeche ser o rei e aumentar o negocio. Todos os cartos que tiñas sempre che souper un pouco, e pasaxeslle por